Sí, además de poñerlle o nome a varios camiños da zona de Cornide, punto no que estuvemos de acordo todos os grupos políticos, tamén estaba, aproveitando o mesmo debate, o normalizar unha situación que non era normal, non? É dicir, o cambio do nome da Praza dos Duques da Conquista e da Avenida dos Marqueses de San Saturnino por Campo da Feira e Outeiro, que é como todo o mundo os coñecemos, non? Parécenos que recoller eses nomes, os nomes que todo o mundo coñece, que é restablecer a normalidade, non? A propósito da proposta do BNG de xuntar o máximo número de xente posible que queira adquirir o azulexo para poñer o número, un azulexo que leva un diseño concreto co logotipo do Concello, o PP volveu a demostrar a súa demagoxia con respecto a este asunto, non? Criticando o feito de que leve o logotipo do Concello no azulexo, non? Cando é unha cousa totalmente voluntaria. O que queira poñer o azulexo co logotipo pospono e paga €1, costará €1, o que non queira poñer pode poñer o logotipo que queira. A única condición que se exixe, porque así o exixe a normativa, é que se poña nun lugar visible, que se coloque nun lugar visible e que sexa visible o número. O debate do logotipo é un debate irreal, na sociedade, en San Sadurniño non hai ese debate, é un debate do PP, non sabemos a que obedece, porque a maioría dos concellos, a maioría das administracións, incluso concellos gobernados por PP, como pode ser Lalín, pois teñen un logotipo, aparte de ter o escudo heráldico aprobado, que se aproba no pleno da corporación e ten un xeito de aprobar que está perfectamente reglado por lei, non? É rotundamente falso que costara o que di o PP no seu folleto desinformativo, digamos, non? Valeu concretamente €4.000 e non só iba o diseño do logotipo, senón o diseño do logotipo en material non inventariable de oficina, como folios, carpetas, sobres e demais material que se gasta habitualmente no Concello. Por lo tanto, é rotundamente falso o que está afirmando o PP. Ademais que a factura está para ver quen a tira, non? Si, calquera veciño, esa ou outras facturas, pode vir ao Concello, pedila, enséñaselle sin ningún tipo de problema, é dicir, é unha cuestión que, nesta cuestión, como no resto, somos totalmente transparentes, o que queira e teña dúbidas pode vir a comprobalo. O logotipo, pois, é un xeito que ten o PP de facer oposición, porque pensa que lle vai dar réditos electorais, non entendemos por qué, pero se esa é a grande preocupación do PP, pois, alá eles, non?